Hoxe volvín outra vez a cabalar. Creo que o rego este chamanlle de Porta Veleira, o riachuelo este. Bueno, o riachuelo estamos de bravo, mirad que cantidade de auga cae aí, cuidado, que poza para o baño. Entonces, aproveitando estes días de calores e de salida, e de recordar tamén, volvín a fervenza poza de Cabalar, eu e si echamos. Pertenece á parroquia de Seixido e estou xa no Concello da Lama. É un lugar, bueno, creo que deses que sean das películas que se baña o artista aí, o artista, un sitio guapo, darlle me gusta, por certo, que algúns dicen, é como a tope o eso. Non tedes problema, podedes chamarme e eu vos explico donde é, porque a veces se posicionas no Google Maps, teme pasado que te manda ao cu do mundo donde está posicionado o nome. Entonces, mellor dadesme unha chamada, escribidesme e eu gustosamente o fago. Ala, marcha, guapo sitio, hasta logo.